Todos estes alimentos representan a solidariedade de moitos veciños de Chantada. Trátase de todo recollido na campaña do Banco de Alimentos que se levou a cabo nestes días. Onte era o día no que esta entidade recollería todo este material no supermercado que en Chantada se prestou a esta iniciativa. Estamos orgullosos esta cadena nós desto que se leva recollido, como morbedes, é unha maravilla de pueblo e de toda Chantada. A xente, infórmase ao entrar ou xa sabe que aquí hai un punto de recollido? A maioría sí, a maioría por vos, de Tele20, que nos informou e damos as gracias de anticipado. Pouco máis teño que dicir, gracias a todos, de corazón, e que chega ao seu sitio. Que tipo de alimentos deixan maioritariamente? A maioría son para nenos, pasta, como vedes, cousas para nenos que a xente é o que máis dá. Solidariedade 100%. Parece que realmente ao vir facer a compra pois non costa moito deixar na medida do posible o que cada un poda aportar, non? Sí, pero hai xente, como tú sabes, que claro, estamos pasando por unha crisis e a mercancía que aquí deron é moi importante, que eu vexo un éxito terrible de verdade. Hai esperanza entón de pensar que aínda somos un pouco solidarios, non? Moito, de verdade, e gracias a todos, moito. Este é o segundo ano que este establecemento se ofrece como punto de recollida do Banco de Alimentos. A campaña funcionou durante os xoves, venres e sábado pasados e este é o resultado, semellante ou incluso un pouco superior ao do ano pasado. Os bancos de alimentos son organizacións sen ánimo de lucro baseadas no voluntariado que traballan co obxectivo de recuperar excedentes alimenticios da nosa sociedade e redistribuílos entre persoas necesitadas. Non entregan comida directamente a estas persoas, senón a institucións caritativas e de axuda social oficialmente recoñecidas, que son as que teñen contacto directo con persoas ou familias desfavorecidas. En Chantada, por exemplo, a través da Cruz Vermella e dos servizos sociais municipais, lévase a cabo o reparto nos últimos tempos.